A sección sindical de Comisións Obreiras en Ence queima un dos seus últimos cartuchos para conseguir a continuidade da pasteira en Lourizán. Os representantes deste sindicato anunciaron hoxe que manterán un encontro con Bildu e Esquerra Republicana. Na última comisión, estes dous partidos votaron a favor do artigo 18 da Lei do Cambio Climático e por iso os traballadores tratarán agora de convencerlles para que muden a súa decisión. Mañana iremos al Congreso de los Diputados, donde vamos a tener una reunión por la mañana con Óscar Matute, diputado por Bildu, y también por la tarde con Joan Capdevila, diputado de Esquerra Republicana, en donde también le transmitiremos que lo que estamos esperando y lo que queremos es la retirada del artículo 18.4 del proyecto de ley de cambio climático, porque eso es lo que queremos, porque es lo que, si se aprueba ese artículo, volvemos a insistir, es el cierre de la fábrica. A presidenta do Comité de Oficinas de Ence falou tamén hoxe da manifestación levada a cabo o pasado venres en Madrid. Nela, os traballadores conseguiron que a ministra de Transición Ecolóxica se comprometera a manter unha reunión con eles. Así e todo, polo de agora solo foi convocado o comité de empresa da fábrica. Nos parece un auténtico insulto, despropósito y una auténtica falta de respeto y manipulación por parte del Ministerio, porque con quien adquirió el compromiso de reunirse el miércoles de 4 a 5 de la tarde ha sido con nosotros, no con el comité de la fábrica. Fuimos nosotros, yo misma y mis compañeros y el sector forestal, quien estaban allí reunidos en el Ministerio y con quien se dio el compromiso de esa reunión, no con el comité de la fábrica. Os traballadores de Ence falaron tamén hoxe destas imaxes. Os operarios defenderon que non houbo ningunha agresión á corporación local e criticaron a actitude do goberno. Estos señores que ahora van de gente bien teñen unha memoria moi curta. Nós non empleamos pistolas con bolas de aceiro para agredir a nadie. E o alcalde de Pontevedra, o hoxe alcalde de Pontevedra, saleu no seu momento defendendo ese tipo de prácticas.